de redes, enrollada con plástico grande, que volo que arrastrar entre varios. Mira, que moito tela. É que eles a navalla aí de lo cortando. Para cortar. Dame a navalla. Porque puxaron plástico e non me deron que se marrou. Eu dixeron que era unha sacha de fruta. E eu... Pois ia falta que me traían. Sí, sí, la verdad sí. Sí, la verdad sí. Uma nevera? Eu vou pintar isso. Liliana! Vale. Esa é unha, non? Unha. Pesa por ti. Na carreta, pero isto é para aquí. Pero isto vai para aquí, aquilo. Que colla no soco, ou ten que ir no saco. Que colla no soco vai para cá. Mira. Vai para lá con o saco. Pero bueno. Ai, que me está gostando, tomando.
Se facemos como outro día acabamos rápido. É que ahora aquí xa fai falta todo. Pero Pablo foi xa dixo que lle dixo ben que viñeran para que se acabaron, deixaron as bolsas ali, para que vaya a picar para buscalas e... Ahora non facemos todos o mismo, un colle plásticos, outro... Eu que tenho que vir a máis xente. Pero xa ven agora máis xente. Porque mirade que ve Madrid. Un que colle os plásticos, outro colle outras cousas e así acabamos antes. Ti estás collendo cordas, non? Bueno, voy yo por allí de cuatro. Y decíamos... Vale. Vai nos plásticos igual. para lá. Plástico salí. Sí, appunto madeira, spuma e... Stiamo facendo il No, 15. Espera, aí non colles todo. Aquí 31. 50. 50 ganado. Doble. Para dentro non, para fora. Sí, pero hace... Pablo, eso que é mediano tamén. Sí, esto es igual que este. Estamos ahí, ¿verdad?
Patrzcie, nic. Paweł, no,